A feira Viamar Stocks de Ribeira abriu hoxe as súas portas. Cúmprense xa 19 edicións. Co paso dos anos, a feira de oportunidades converteuse nunha cita obrigada para veciños e visitantes que aproveitan os grandes descontos existentes para facer as súas compras. Na edición deste ano participan un total de 23 establecementos. Na súa maioría son tendas de roupa, de deportes, de calzado ou de complementos. A apertura da feira programouse para a 1 do mediodía. O acto oficial estivo presidido polo alcalde Luís Pérez Barral e o presidente da patronal local, Francisco Martínez. Os dous animaron a veciñanza a visitar a carpa instalada no malecón e apoiar así o comercio local. Para a asociación é unha feria moi importante en cual todos os comercios están esperando esta actividade porque resulta moi satisfactoria para despois encamiñar a nova campaña, non? Desde a asociación seguimos igual apostando polo comercio local, seguimos apostando por dinamizar Ribeira, queremos que tanto os ribeirenses como os da comarca e os turistas que aproveiten esta feria de oportunidades, esta feria da que xa compras por precios e non compras por necesidade. Todos os anos está sendo unha feria super representada por todos os comercios de Ribeira, a cual estamos moi super agradecidos pola labor e polo traballo que levan a cabo, non? É un orgullo xa para Ribeira ter 19 edicións da feira do Viamar Stock, unha feira de oportunidades agardada non só polos veciños e veciñas de Ribeira, senón tamén por turistas onde poden facer as súas compras con descontos e levando para casa produtos de calidade. Sempre dicimos dentro do Concello que debemos promover e coidar do noso comercio local porque é o que lle dá vida ás rúas, pero que ademais, cando compramos nos comercios de proximidade, estamos axudando aos veciños e veciñas que coñecemos, nos que confiamos, nos que tamén están xerando un impacto económico no noso Concello. A decoración da feira corre un ano máis a cargo do Centro de Día de Agadea. Viamar Stocks estará aberto durante toda a fin de semana, con horario prácticamente ininterrompido de 11 da mañá a 10 da noite.